Eu quería preguntarvos que pensades, se isto que teño aquí, se o libro, vai morrer? Para meu gusto sería unha pena que morrera. É algo personal, que acompaña, que se pode ler unha e mil veces. Já empezan a ver electrónico e é mellor, máis cómodo, é máis fácil. E sabes iso que, okay, o libro electrónico? É como as fotos, a mí gustanme as de papel, as de un libro igual. Moi ben, Polo, aquí, o experto nicaraguano. El Robert lo veo atento para as contracciones e todo isto está máis dedicado, apunta máis. Rosa, serías capaz de facer un exemplo con unha contracción? Eu quedei bloqueada, total. Hoxe foi complicada, foi. Hola, hola. ¿Qué tal? Qué contentos, o sí. ¿Sí? Bueno. ¿Y qué pasa, entonces? Se queda menos. Se ha quedado menos, para o gañador. ¿Estás nerviosos o qué? No, mira no, que no. Veño, no. Si un poco, no. Veño un poco Rottenmeier, o sí, ¿eh? Así que... qué miedo. Así, sí, muy así serio, de teacher, de profe dura. Tipos. Mira como mira. Ay. Imos a falar, o sí, da lectura, dos ya libros. Ya empezamos. ¿Por qué? ¿Tens que voito que ler? No. Eu quería preguntarvos que pensades. Se isto que teño aquí, se o libro, vai morrer? Pois sí. A ver, que pensades? Sí. No. Sí. Non. Sí, non, sí. Pouquinho se queda xa. Pouquinho. A ver, pero por qué? No. Porque ahora, cos ordenadores, a xente xa. Entre que... xa casi non teñen tempo para ler. A pouca xente que lee está xa lendo en internet porque xa descargas de internet, tal. Sí, ti crees que internet ten moito que ver sí. na falta de casi todo. De gusto polo libro. Ti, Luisa, no. Que pensas? No. A ver, que? Eu creo que o que ten gusto polo libro mantén o gusto polo libro. Quen lee libros non lee libros por internet. Sempre querrá ter o seu libro que traslada, que transporta e que ten as manos. Para mí o libro de papel é personal. Non, para meu gusto sería unha pena que morrera. É algo personal, que acompaña, que se pode ler unha e mil veces. É algo que se hereda, que se deixa a teus fillos. E ti, Carlos? Eu creo que vai desaparecer. Por o libro electrónico. Un momento, a ver, despacio. Eu creo que en galego. Eu penso que va a desaparecer por o libro electrónico e por as descargas de internet, tamén porque ya non se va a facer mucho, van a facer moitos libros máis. Ya empezan a ver electrónico e é mellor, máis cómodo. É máis fácil. E sabes iso que, okay, o libro electrónico? Eu penso que non é máis cómodo, porque eu estar diante dunha pantalla lendo, a verdade que non me... A mí me gustaba máis ler un libro tranquilamente sentada nun sofá ou doutro xeito, pero mirando para a pantalla dun ordenador non me... Para mí o libro de papel non debía desaparecer porque collo no bolsillo, na carteira ou donde sea e lévalo contigo a todas partes. En ratos perdidos collos o teu libro e posta a ler. En cambio no ordenador podes leválo portátil, pero xa é un pouco máis engorroso, máis complicado. Porque se tens que leválo cargado, se che queda sin na carga non funciona, a mí sigue me gustando. É como as fotos, a min gustanme as de papel, as de un libro igual. A ver, eu penso que o libro axuda moito na imaginación. O traballar a cabeza é o máis importante, porque a cabeza é o que temos. Se te das conta que perde a cabeza, perdíchelo todo xa. Entón, que hai que exercitala, unha das mellores formas é esa, dándolle ti traballo. Se ti, en vez de coller o libro, colles unha película, non das traballo ningún porque tes todo feito. En cambio, cun libro ti tes que poñer as cores, as personaxes, todo. O sea, despois incluso, despois de ler un libro ves a película, e normalmente non che gusta, porque non é como esperabas. Ti tiñas na túa mente a túa película propia
adoita ser un chasco cando cambia. En calquera caso, para retomar un pouco, acabamos de ver algunhas cuestións que teñen que ver coa influencia das novas tecnoloxías. Acabamos de ver tamén que este libro, por exemplo, que un facsímile, que unha reproducción exacta, ¿no?, da revista LAR, onde escribían Risco ou onde escribía Castelao, está, ao mellor, en proceso de desaparición. Quero que repasemos, entón, algunhas cuestións que teñen que ver, primeiro, co léxico das novas tecnoloxías e algunhas co libro que acabamos de ver. Por exemplo, falamos de libro electrónico e tamén falamos, dixen eu, e-book. É unha maneira, que está aquí agora para que saibades, dice libro electrónico porque é o libro como, Carlos? Como unha PDA. Pero para explicar yo a Carmen, como dirías que é o libro electrónico? Como é un soporte? Unha pantallita. Unha pantalla onde xa sae. Sí, táctil e xa va saliendo lo que é. Claro, entón escribímolo tamén, pois se vedes escrito en algún sitio, que vexades que aparece escrito e-book. Hoxe en día as imprentas están preocupadas pois pola competencia do que poden ser os e-books, todo o fenómeno dos libros electrónicos, que non sabemos que vai facer co soporte de papel e coas edicións tradicionais. Esperemos que se sigan editando moitos libros en formato papel, porque o libro é un obxecto precioso, non só pola lectura, senón polo seu aspecto formal e estético. E esperemos que poidamos durante moito tempo seguir dicindo que un libro está no prelo, que quere dicir que está imprimíndose, que está nunha imprenta, que está arrecendendo a tinta, que está no proceso das artes gráficas antes de chegar aos lectores. Despois falamos tamén da influencia de, dicías ti, de internet, da rede, como internet ou a rede son palabras tamén femininas, e o mellor vedes por aí que apareza escrito ou escoitades na internet ou da internet, que os aibades tamén, non? A internet ou a rede. Ou a rede. Normalmente aparecen moitas veces case sempre escritas con mayúscula, rede para diferenciarse, non doutro tipo de redes. E internet tamén como unha palabra formada polo comezo de varias sílabas en inglés. Entón, como un acrónimo, aparece por iso escrito con mayúscula. Digo polo, por se nalgúnha ocasión aparece escrito. Cando os libros antigos estaban feitos con que? Con? Pergamiño. Pergamiño en galego, eh? Entón, sería outro exemplo, o pergamiño, non? A pel tamén, na que escribían. Claro, do coiro, ou na pel da ovella ou da cabra, eran os primeiros, eran pergameos ou pergamiños, para que os saibades tamén. Sí? Gustavos, entón. Entón, o libro que ten, unha, podemos explicarlo, sería partes do libro, por exemplo. Sabedes que o libro comeza máis ou menos como? Con solapa. Claro, unha capa, dicimos, ou unha tapa, e aparte pode ser como tapa dura. Digo este tipo de libros, despois xa non poderemos comentar esas cousas no e-book, como ellos dicimos, ten unha pantalla, non sei que, ou ten, pero neste caso, os de papel, teñen unha tapa, unha capa dura, ou unha capa, tamén pode ser branda, podíamos dar, ou o lombo, están escritas ás veces tamén, vemos as, como son estas, como se chaman? As marxes, lembrade esas palabras que son femininas, as marxes, normalmente están asinados, non? Podemos chamar de asinatura ou firma do escritor. Pero tamén o comezo, o mellor teñen que o comezar os libros. O índice. No, o índice último. Ai, verdade. Como? No, o índice é o principio. O índice tamén, nun tipo de libros, o mellor temos un índice, efectivamente, que nos indica, como o seu propio nome di, aquí lo que imos ver. Nun libro mellor de gramática, pero neste caso nun libro de prólogo, podemos, claro, podemos ter un prólogo que sería tamén unha palabra galega, liñar. Aparecería liñar. Prólogo, pero prólogo estaría ben. Sí, tamén estaría ben. Entón, liñar ou prólogo. E falamos tamén de sinatura ou de firma, podemos empregar as dúas.
firma ou firmar un libro, asinar un libro, na feira do libro, por exemplo, os escritores que asinan os libros. De acordo? Veña, entón, aquí estaríamos vendo algunhas cuestións relacionadas co léxico do libro. Pero chamoume a atención antes que estabas dicindo ti, inculcar os nenos o gusto polo libro, do libro, que serán ese tipo de formas? Chamamos a atención ou non? Cuestións de gramática que xa vimos. Sí? As preposicións. Non, as contraccións. Lembras? Sí, lembrades outro día. Imos falar entón un pouco por riba desas construccións. A ver, veña, Luisa, anímate un pouco. Saio encerado aquí a escribir. Preguntaba eu, hai que inculcar o gusto o polo libro os cativos? Como escribiríamos esa frase? Inculcar o gusto ou o gusto polo libro os cativos? Todo gusto. Sí, o gusto polo libro, o gusto polo libro os cativos. Perfecto, veña. A ver, senta, senta, non está ben. Non te poñas nerviosa, que está perfecto. Roberto, ti que dirías aí, que xa és un experto a estas alturas de galego? Que vimos outro día, lembras? Que vimos? Das contraccións. Lembrades algo? Lo de las contraccións de A, lo de A, Dios. Claro, dicía eu que en aqueles casos cando aparecían unidas a preposición A, mailo artigo, era obrigatorio facer unha contracción. E aquí que temos? O gusto polo libro, inculcar, era, non? Inculcar, sí. Inculcar o gusto polo libro. Aos. Claro, podemos escribilo como? Aos ou con aos, todo xunto, ou con til. Os con til, perfecto. Porque aí temos unha contracción. Entón, ves algunha outra contracción aí? Polo. Moi ben, polo, aquí, o experto nicaraguano. El Robert lo veo atento para as contracciones e todo isto está máis dedicado, apunta máis, se queda máis con os detalles e está sendo máis atento en esta situación de las contracciones. Máis sencillo para él, parece. Entón, aí que vemos, unha preposición, que sería preposición que... Ou unha partícula. Cal sería a partícula que está aquí? Este de por, cal sería? Xa o estou dicindo. Por. E outro? El. Os. Lo. Os. O artigo é o. No? Por. Mais o daría polo. Polo libro. O gusto polo libro. Esta contracción é tamén obrigatoria, tanto na fala como na escrita. ¿Sí? Como sería en plural, Carmen? Imagina que temos libros. Polos libros. Polos libros. O gusto, polos libros. Poño ese entre paréntesis, pero da igual. Rosa, imagina que en vez de o libro é unha revista. O gusto... Pola revista. O gusto pola revista. E se fose no plural, sería... Polas revistas. Polas revistas. Entón, aquí temos outra contracción. Dúas palabras. Necesitamos sempre unir a escrita e a fala. Entón, o galego son obrigatorias sempre. Polo, pola, polos e polas. Noutro caso, como sería en feminino? Imaginade que fose o gusto polo libro, pero en vez de cativos tivésemos nenas. As nenas. As nenas. E como escribiríamos esa? As nenas. Aquí temos a unión. ¿De qué? ¿De qué, Luisa? En as. De A. Mais. Las. ¿Pero en galego? As. As. É o resultado da unión de A mais as. Se fose só unha nena, como sería? A nena. Claro, a nena con til, sen necesidade de poñer o plural. A nena, entón aí teríamos con acento unha diferenza, non? O acento que indica aí, que estamos unindo a contracción. Claro, que estamos unindo dúas palabras. Entendedes? Rosa, serías capaz de facer un exemplo cunha contracción? A ver, cunha contracción que acabamos de ver. Pero como o con por,
A ver, unha frase. Que sin selo, compor, pero que non sexa esa. Ide pensando, vosotros, ou compor ou con o. Non te chives. Estou mirando dela, pero non. Estou mirando para claro. Non, neste momento me quedei en blanco. No, eu quedei bloqueada. Quedei bloqueada total. Que va. Estaba, non sei, non me salía. Nese momento quedei en blanco. Por onde vai a auga? Polo río. A ver, sí. Intentade. A ver, Luisa. Intenta ti femenino. Pola mañá. Pola mañá, perfecto, veña. Teño sono. Pola mañá teño sono, perfecto. Carme. A auga vai polo río. Non vale. Non, porque xa dixen eu. Xa se me foi. Dixen unha cousa que xa estaba dita. Entonces non dixen nada. Carlos. Pola noite hai que ir de festa. Pola noite hai que ir de festa, sempre que poidamos. E ti? Eu podendo ser, eu que tamén está... Polo que vexo, estás un pouco incómoda cando se achega a profesora. Bueno, a ver, con A. Este ejemplo, ¿no? Por la música. Por la música. O gusto por la música. Doy la vida. Doy la vida. A ver, A más un artigo. Por ejemplo, A más O o A más Os. Veña, Cecilia. No sé. Os meus avós marcharon de vacacións. E aí hai que... No. Non, aí temos un artigo. Os meus avós, justo. Claro, os meus avós é simplemente os meus avós é o artigo. Sí. Os avós, ya. Tedes que pensar que non é o mesmo. Sí. Simplemente foi que estaba escribindo sen saber que me iba a pedir, e collo mentre escribila e pensala, e ao final mezclei todo. E xa non me tingo que me pareceu. Entón, o primeiro que escribira, sí, era pa frase que tiña preparada, pero que metín despois xa non. Pero bueno, na miña mente estaba facelo ben. Vedes, unha cousa é os artigos. Estudiamos as leccións. Non, as alumnas gustanlle moito as explicacións da profe. Sí. Entón aí tedes a unión de A máis o artigo. Quer dicir que non é tan sinxelo velo, pero sabedes empregala, seguro. Sí. Claro que sabe facer unha contracción, pero no momento que ven a escrita o que é iso, di unha preposición, que isto é unha preposición ou un artigo, claro, son palabras. Son tecnicismos, de algún xeito. Para xente que non ten formación lingüística, no, a xente que está habituada a ir á escola, pues, pouco a pouco imos meténdonos nese mundo. Entón, despois, cando reparas, te dís unha contracción, unha preposición, que iso? En esta parte de gramática, pareceme que estamos todos un poquinho máis perdidos, máis dura. Entón, pouco a pouco, imos pouco a pouco. Agora que, polo de pronto, que saibamos que existe. Vale. Entón, o xe que vimos? Vimos... Aparte das contraccións, repasamos moi polo un pouco por riba algunhas cuestións que tiñan que ver co libro. Vimos algún léxico relacionado co libro e aprendemos tamén as contraccións de por máis o artigo determinado. Vale? E algunhas con A, que xa viramos. Seguimos e continuamos. Mañá máis, vale? Vale. Veña. Chao. Sí, yo creo que a nivel general del grupo ha evolucionado. Cecilia creo que ahora se va cortando un poco más, porque como ya estamos en listilla, no sé qué. Luisa y Roberto evolucionaron muchísimo. Luisa es impresionante, siendo de Madrid parece que es gallega. Yo noto en mí una evolución de la fala, a su altura. Vexo ya a Luisa, pareceme que melhorou. A Roberto vexo lle mérito porque non é galego, é nicaragüense. Eu vexo que se esforza moito. Bueno, la verdad que está la clase porque se va aprendiendo cada vez más, estamos entrando más rigurosamente y hay que estudiar.